Hoxe queríamos, desde o Sindicato Labrego Galego, presentar para a sociedade, a través vos, a través dos medios, dúas experiencias prácticas que no Sindicato Labrego Galego consideramos importantes como experiencias de resistencia que no medio rural, que as labregas e labregos estamos tendo ou estamos intentando levar a cabo no marco da soberanía alimentaria. Sabedes, porque o temos dito en casi todas as ocasións nas que falamos a través vosa con a sociedade, que as políticas agrarias actuais, desde o noso punto de vista, están significando cuestións moi graves para este país e, desde logo, para nós como labregas e labregos. Están significando desde a desaparición de explotacións, o abandono do medio rural, a eliminación da cultura alimentaria de todo un pobo, a reducción de un sistema alimentario a un sistema industrial, de produción industrial de alimentos, e están reducindo, sobre todo as políticas agrarias actuais, o control por parte de catro é unha maneira de decirlo, pero moi poucas, transnacionais a alimentación e moi poucas grandes superficies están tendo o control sobre a alimentación de toda a ciudadanía. Nese sentido, nós pensamos que a capacidade de decisión das persoas, de todas as persoas que a diario comemos, que somos todo o mundo, que temos ese defecto, que temos que comer a diario, pois a capacidade de decisión sobre que comemos, quen produce o que comemos e como se produce o que comemos está certamente limitada. Por lo tanto, a liberdade para escoller eso que comemos, de quen provén o que comemos e como se produce o que comemos, está completamente limitada ou conculcada ese dereito. Bueno, pois esa conculcación de dereitos e capacidade de decisión é o que pensamos que ten que retomar a ciudadanía, que temos que retomar entre labregas e labregos e tamén entre toda a sociedade, para podermos efectivamente exercer o noso dereito de escoller libremente os alimentos cos que nos alimentamos. Esa capacidade de decisión é o que definimos desde a vía campesina, a que sabedes que o Sindicato Labrego Galego forma parte desde o ano 96, é o que definimos como soberanía alimentaria, esa capacidade de decisión para marcar políticas desde os povos, para decidir o que queremos comer, de que queremos que proveñan e como queremos que se produzan os alimentos que metemos a nosa boca. Bueno, pois, no ano 2007, xa en Mali, celebrouse un foro mundial no que, coas alianzas que se trazaron ali con toda unha serie de organizacións sociais, labregas, mariñeiras, ONGs e todo tipo de organizacións, se trazou unha alianza moi importante a nivel mundial para lanzar a soberanía alimentaria como unha loita política a nivel mundial. E fai 4 días, en Europa se celebraba en Krems, nesa cidade de Austria, o Foro Europeo pola Soberanía Alimentaria e esa declaración en Europa pola Soberanía Alimentaria. Bueno, pois, nese marco é no que hoxe queremos presentarvos as experiencias, esas experiencias de resistencia que son unha páxina web e máis un mercado labrego, un mercado de alimentos labregos que en Compostela celebraremos este domingo que ven, que non é ni máis ni menos que son experiencias de resistencia, non son ni máis ni menos que experiencias de loita porque o noso sistema alimentar estea baseado na soberanía alimentaria e non en esa conculcación do dereito a alimentarnos as persoas que está sucedendo cas políticas agrarias actuais. Bueno, pois esa páxina web na que Ana Rodríguez, a compañeira responsable na executiva do Sindicato Labrego Galego de este tipo de cuestións, os presentará máis polo miúdo, e ese mercado tamén que celebraremos este domingo teñen ni máis ni menos ese calado político e teñen esa finalidade política. Non son nin mercados, nin webs, nin experiencias deste tipo que facemos simplemente polo feito de vender ou simplemente polo feito de pasar un rato e ter
un rato agradable, non? Sino que son experiencias precisamente reivindicativas e, desde logo, dunha demanda política importante que é para que, precisamente, sabendo, non? Como teñen que saber os gobernantes e as administracións públicas, que hai xente que creemos que está conculcado o noso dereito, a nosa liberdade a escoller os alimentos cos que nos alimentamos, nós e as nosas familias, ou os produtos que podemos producir os labregos e labregas, sabendo iso, pois, é polo que creemos que hai outra maneira, que hai outras políticas agrarias que se poden facer e, por tanto, que hai outra maneira tamén de vendermos os nosos produtos, de alimentarnos as nosas familias e, por tanto, de termos tamén estas relacións humanas en torno á alimentación e á comida que a diario necesitamos.